Ola, con este vídeo chegamos ao último desta serie na que nos adicamos a conxugar verbos irregulares en galego. Hoxe é a quenda do verbo por, así que imos aló. Hoxe imos conxugar o verbo irregular por. Porén, antes, recordemos que é un verbo. Pois un verbo é unha palabra que indica unha acción, un proceso ou un sentimento. A moza baila breakdance. A palabra que indica a acción é baila e, polo tanto, baila é o verbo desta oración. E recordo como atopar o verbo na oración? Moi doado. Pregúntolle a persoa, animal ou cousa que fixo, que sinte, que fai, que ocorre. Por exemplo, a mestra quere moito ao seu gatiño. Que fai a mestra? Quere ao seu gatiño. Polo tanto, quere é o verbo desta oración. Despois deste breve recordatorio, imos empezar a conxugar o verbo irregular por. Moi importante, sen verbo non hai oración. Empezamos co modo indicativo. Presente de indicativo. Eu poño, ti pos, el, ela pon, nos pomos, vos pondes, eles, elas pon. Pretérito imperfecto de indicativo. Eu puña, ti puñas, el, ela puña, nos puñamos, vos puñades, eles, elas puñan. Pretérito perfecto de indicativo. Eu puxen, ti puxeches, el, ela puxo, nos puxemos, vos puxestes, eles, elas puxeron. Pretérito pluscuamperfecto de indicativo. Eu puxera, ti puxeras, el, ela puxera, nos puxeramos, vos puxerades, eles, elas puxeran. Futuro de indicativo. Eu porei, ti porás, el, ela porá, nos poremos, vos poredes, eles, elas porán. Futuro condicional de indicativo. Eu poría, ti porías, el, ela poría, nos poríamos, vos poríades, eles, elas porían. E a quenda do modo subxuntivo. Presente de subxuntivo. Eu poña, ti poñas, el, ela poña, nos poñamos, vos poñades, eles, elas poñan. Pretérito imperfecto de subxuntivo. Eu puxese, ti puxeses, el, ela puxese, nos puxésemos, vos puxésedes, eles, elas puxesen.
Futuro de subxuntivo. Eu puser, ti puseres, el, ela puser, nos pusermos, vos puserdes, eles, elas puseren. Modo imperativo. Pon ti, ponde vos. Infinitivo conxugado. O infinitivo conxugado é eu por, ti pores, el, ela por, nos pormos, vos pordes, eles, elas poren. Formas nominais. Son 3 as formas nominais. Infinitivo por, serundio pondo, participio posto. Breve aclaración. Os tempos verbais en galego teñen dobre nome. Neste tutorial eu uso os que coinciden co español para así facilitar o estudo de ambos os dous idiomas. Pois ata aquí a clase de hoxe na que conxugamos o verbo irregular por. E agora tócache. En parella. Eu puxese, ti pos, el, ela puña, nos poñamos, vos pordes, eles, elas porían, cos tempos verbais de presente de indicativo, imperfecto de indicativo, presente de subxuntivo, pretérito imperfecto de subxuntivo, futuro condicional e, por último, infinitivo conxugado. Estas son as respostas. Eu puxese, pretérito imperfecto de subxuntivo, ti pos, presente de indicativo, el, ela puña, imperfecto de indicativo, nos poñamos, presente de subxuntivo, vos pordes, infinitivo conxugado, e eles, elas porían, futuro condicional. ¡Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!